abrimos xa os micrófonos a tertulia de cada xoves e bueno, que nos queda aquí, pasamos lista enseguida, que nos falta un tertuliano. Temos a Manuel Peña, que xa os saudamos antes da unha, porque xa nos deu aquí unha primicia deportiva, xa estaba por aquí antes, e xa entrou antes. Peña, novamente bo día. Hola, bo día, pero vou saludar ao meu amigo Tato, que outro día tratoume moi ben, Rosito Peluchito, como me dicías? A ver, dime ahora que estou aquí. Víctor Tato, bo día. A ver, como estou? Moi bo día, ti sabes que te quero moito. No, xa sei, pero... Xa o sabes, que nos cando coñecemos de fai moitos anos. No, ti eres como un amigo meu que tamén que tiña cara de pau. De pau, xa estás me dicindo que tiño cara de pau. Sí, porque ti inicialmente o Peña, se ves pola rúa, é un tío que é desagradable. Sí, desagradable. Pero mal encarado, non? No, desagradable, a forma de camiñar, parece chulo, vai co seu pitillo na boca e tal, parece que nin te... Sí, un vaquero, non, me faltan as pistolas, non? Bueno, é a familia veñen, demais suelen ser así, todos. Bueno. Pero despois, cando empezas a rascar, É un peluchito. efectivamente, pero rascar é ao final... O pasa que, pues, é todo bondad, amor e cariño. Pois a mí non tin así eso, de min, non sei por qué. Bueno, porque a mellor non te coñecen como te coñezo eu. Tú xa me conoces fa moito tempo, non? Creo que sí. Bueno, aquí está xa... Bueno, xa vedes, non? Que esta tertulia xa é unha tertulia de amigos dende hai tempo. Nos falta o terceiro amigo, que é Chema Ferreiro, que, bueno, non sei, igual ten problemas para aparcar o Sequefeira, porque ainda non chegou, pero que dixo que viña, a non ser que pasara algo de última hora, dixo que viña. É raro. Posiblemente, porque creo que como están, non sei como están as augas aí no BNG Carballinés. Pois non soupo nada ao respecto. Andan algo revoltas, andan turbias. Andan algo turbias. Son como a min chegamos, non hai que meter o dedo na llaga, pero bueno, é bueno dicir, a min chega mi comentario de que andan dicindo por aí que Sofía que se vai, din así, comentan así. Pero que se vai, que deixa apta de concelleira. Ai, pois mira, ahora que chegue Chema lle preguntamos, pero bueno, eu xa vos podo decir que... A mí a información que tiña que non, pero bueno. Parece ser que alguén ou alguénes están comentando por aí que Sofía vai a renunciar a acta antes de que acabe o mandato. Interesadamente, igual. Eu xa vos podo decir que non é certo e en isto non hai garganta profunda. Eu preguntei directamente a Sofía García. No, eu tamén teño a mesma información. Confirmado por Sofía García. Pero bueno, si chega a Chema, que tamén pois seguramente falou con ela, pois xa que non lo confirma aínda máis igual son fontes interesadas. Suele soltar o rumor, soltas así algo para ver como... Un globo sonda, chámase globo sonda, valo soltando e a ver si... Si va rascando, como diste, non vai ir rascando, a ver o que Pero bueno, cal é o objetivo de... Non ten moito sentido. Si sabes que non é certo, cal é o objetivo de ir mandando ese rumor, que a xente fale dela ou non entendo? Non fala dela non, igual unha forma de presión encuberta, unha forma de presión encuberta. Eu creo que é máis unha o que ditato que soltar eso para presionala para que intente, eu creo que é eso, para ver que sondear a calle, para ver se hai xente votante en contra dela. Creo que Sofía ten o suficientemente carácter e personalidade suficiente para non deixarse influenciar por este tipo de cuestión. Dá má sensación, independentemente... E que tiña moi claro, non? Cando falei eu con ela, escoitaste esa entrevista, que tiña moi claro que ela tiña un proxecto que quería seguir este mandato. Bueno, sí, independentemente sabes a miña opinión ao respecto, vale, que xa non a vou decir aquí porque xa non aburrir a audiencia. Pero é unha decisión dela e... Hai que respetala. Efectivamente, hai que respetala. Para min foi e seguramente será, se non decide renunciar á súa carreira política, unha gran concelleira. Digo en renunciar porque eu considero que si por calquer circunstancia pois ten decidido pois que pode facelo como fixaron outros anteriormente, que eso non hai que criticar. Decidir a ir noutra formación, que pode ser, ir noutra formación política. Tamén hai ese rumor, Bueno, pois... rumores hai moitos horas na calle. É que está no seu dereito a ir, si quere, ir noutra formación ou ben nunha agrupación de electores ou que ela considera oportuno ou deixar a política. Para min foi unha grata sorpresa. Aparte que despois que a coñecín despois de moitos anos aquí que estuvemos de tertulianos, sabes que tuvemos os nosos rifes e rafes, pero pareceume, é dicir, eu se tuvera a posibilidade de tela como compañeira de partido ou dunha agrupación de electores cos ollos pechados con ela. Con eso xa digo todo. Vamos a saudar a Chema Ferreiro, que xa mentres aquí soltaba o seu discurso Tato, lle deu tempo a sentarse, a posicionarse, e infórmote que estas verbas que acabas de escoitar tan eloxiosas son para Sofía García, que estábamos comentando, Chema, eu xa confirmei que non é certo, pero bueno, que hai
pois por aí o rumor de que Sofía iba a renunciar a acta, cando ela dixo claramente no primeiro momento que non era así, que ela iba a manter a acta e que non iba a renunciar neste mandato, pero xa varias persoas o comentaban que sí, que parece que vai a renunciar. Entonces, bueno, eu como antes de verte hoxe, pois xa falei con ela onte, me dixo que non vai a renunciar a acta. Vale. Entonces, bueno, confirmámoslo, non? Vamos a ver. A mí chegou máis oídos tamén que... Eu hasta onde sei eu creo que é unha decisión que ten que tomar ela se a considera oportuna. Cando cheguei aquí, porque cheguei un pouco tarde porque non daba aparcado pola feira. Ves? Que vos dixen eu, que igual non dá aparcado. Entón, a situación, desde o meu punto de vista, é, primeiro, Sofía, según dixeron algúns, vamos, está en unha situación de reflexión. Dixeron algún, non? Sí. Bueno, lle pediron reflexión. Sí, bueno, pero hai precedentes, non? E como hai precedentes, lo que ocurre é que a veces a realidade é moi teimuda, non? E tú cando depois queres defender a alguén que fixe un comportamento que en un principio podera non ser o máis acaído, non lle podes pedir depois a outra xente que faga exactamente o contrario que se fixo e non se tuvo ninguna consecuencia. E aí o deixo. Eu o que sí te podo decir, e coincido con que onte, precisamente, Sofía sigue sendo unha persona moi brillante na exposición, onte presentou unha moción que foi aprobada por unanimidade e está aí. E eu o que vai a facer da súa vida política non o sei, ni me interesa. O que sí te podo adiantar é que ela ten aspectos pendientes de presentar e eu creo que eso é o horizonte donde penso eu que está ahora que mismo, está aí. sí. Ela ten cousas pendientes, cousas que quere presentar e non sei o que fará despois, non? Eu non teño falado con ela. Tamén é certo que ainda pode decidilo máis adiante. Eu non teño información ao respecto. Foi unha decisión que tomou ela, a mí me informou antes de facela, e máis teño un día, se queredes, a mensaxe que mandou moi afectivo e tal, pero en todo caso o que poda facer é un problema dela, non? Libre de facer cosa, fundamentalmente por razóns. O problema é que a realidade é moi teimuda, non? É dicir, aquí hai xente que hoxe está aquí e non solamente non deixou de ser militante do Bloque, non, senón que co Bloque, cando estaba en un momento moi complicado, estaba en outras organizacións políticas e sendo candidatos. Pero, e en todo caso, políticas. Claro. Pero eu me pregunto, non? Por que hai alguén ou alguénes dicindo que Sofía vai a renunciar como se fora algo certo? É dicir, esa situación, ahora mismo en ese punto non estamos. Eso confirmado. Eu te podo decir, e teño moi boa relación con ela, evidentemente, como teño con calquer persoa que está aí, se eu podo axudar e me puderon axudar a mí no seu momento, o fixen, o fago e o farei a quen lle corresponde, se o considera, non? Eu non teño esa información. O que si sei é que ela ten un horizonte de traballo que quere esgotar. O que faga a partir de aquí, pois non a partir de que esgote esas cuestións que dice eu estou aquí de fun por o BNG e tamén teño un compromiso con a cidadanía do Carballiño. Entón, pero non sabemos se ese proxecto que quere esgotar esas ideas que quere levar a cabo, esas iniciativas van a durar todo o mandato, te refieres? É que non te podo dicir, pero eso escoitei todo. Escoitei que iba a ir na lista de Espacio Común, escoitei, e esa sí é verdade, de a posibilidade e un achegamento de algunha xente para montar unha candidatura independente. Ela me dixo que non hai absolutamente nada deso e que non está en este momento nada máis que a única preocupación de darlle conta a todas aquelas cuestións que tiña pendientes e que é o seu compromiso ca veciñanza. Bueno, pois vamos a avanzar porque agora que xa chegou o tema, creo que ademais do tema de Sofía que desmentimos así, a lo menos polo de agora ese rumor, pois, oye, que se confirmou un rumor que aquí na tertulia xa nos viñamos dicindo dende hai moito tempo, non? Que o pacto de goberno Partido Popular Partido Socialista goza de boa saúde. Pois eso foi o que textualmente dixeron Paco Fumega e Pepe Castro sentados xuntos nunha comparecencia ante os medios de comunicación para decir que ata que Fumega estea de alta non se vai a producir o relevo da alcaldía. Pepe Castro sigue como alcalde en funcións, é algo que, pois como decíamos, compareceron xuntos, así que
perfectamente de acordos os dous partidos, se entende? No, bueno, non sei se... Non sei se todos os concelleiros, pero bueno. Eu non sei se vistes aí unha película que estrenaron fai 2 meses ou 3, agora non me recordo, esa de Torrente, esa de alcalde ou algo así, que isto xa parece Torrente aquí no Carballiño, porque isto xa non ten explicacións, porque... que eu sepa, Paco Fumega pode emitir cando queiran que este de baixa. Eso xa é unha primeira mentira que está contando os veciños. No, pero el non dixo que non pudera, No, el dixo que non o iba a facer. No, bueno, que non o iba a facer, pero pode emitir, que non ten problema ningún de emitir. Pero dixo dixo que hasta que porque despois xa... Dixo que, bueno, que non era o momento. Que non era o momento, non era o momento porque, claro, o momento non é porque por unha sencilla razón, porque como estaban presionando a moitos concelleiros do PSOE, Paco estaba presionando a moitos para que lle votaran, e como dixeron que non iban a votar, pois que claro, como non iban a votar, pois aí está o problema. Houve presións, houve hasta se chegaron a palabras gruesas, que eu teño confirmado e podo dicir que houve momentos de moita tensión, claro, cando os concelleiros do PSOE dixeron que non iban a votar, pois claro, a única solución e vía de solución, cal era? Pois que Paco non renuncia a seguir así. Claro, e agora... non sei como lle chamar aos do PP, agora os do PP que quedan así... Bueno, mira, eu digoche que outro día Víctor deixounos aquí o balón para xogar esta partida, porque dixo que o partido... No, pero dixo Víctor que o Partido Popular tiña que decidir dignidade ou poltrona. E, bueno, máis ou menos isto foi o que pasou, xa decidiu, non, Víctor? Decidiu poltrona, non? Tanto, decidir un poltrona. Sí. Decidir unha poltrona e os puestiños, claro. Na oposición fai moito frío. Pero é que a posición foi moito fea, a poltrona gusta, a ver, igual foi un demasiado categórico, como ben, igual me dixo, como me dixera, dixe no anterior que dixo Peña que topárame cun simpatizante, por suposto, non sei se é militante que me dixo, oye, Tato, fuches moi categórico, é moi radical no teu plantexamento. Dixenlle, bueno, por si, é que moitas veces hai que tomar decisos na vida, sí ou non, blanco ou negro, non hai matices. Neste caso, Pepe sabe perfectamente que non vai ser alcalde. Pero xa sabía. Dicir, que salieron a palestra a Paco, normal. Dicir, finalizou o prazo para tomar esa decisión do traspaso de poderes, non se levou a cabo porque os concelleiras, non sei se todos ou algún, pero non daban os números, pois non lle iban a votar para que sea alcalde. Pepe sabio perfectamente, Paco sabio perfectamente que eso iba a suceder, porque así yo dixeron, así yo trasladaron. Pero sabes con moitas presións, ou non? Que pasa? Eu non sei, outro día na roda de prensa Pepe veu a dicir que é un grupo, que non fala por iso, evidentemente, claro que é un grupo, bueno, ti podes tomar unha decisión personal se queres, non? Pero entendo que claro que é un grupo. Eu non sei se no Partido Popular todos ou algún ou ningún estaban dispostos a abandonar a poltrona, como estamos dicindo. Vale, non sei se houve tamén algún tipo de presión, distancias superiores, que tamén pudo haber. Bueno, esa resposta a que faz a alusión de Pepe dicindo que non é unha decisión dunha persona senón dun grupo, eu creo que se corresponde con que non sei se de arriba ou dos lados houve esa decisión, porque el aquí recordades que dixo claramente que el quería que se cumplice o acordo, que non quería seguir como alcalde en funcións. Eu tamén reitero, inda que son pesado nesta cuestión, é moi sinxelo dende a nosa posición falar, vale? Porque non ten consecuencias o que nós digamos aquí. Claro. Somos meros opinadores simplemente. E lóxicamente, hai que valorar. Hoxe dicíame un amigo, e non te olvides de decir tamén que están cobrando. Todo suma, lóxicamente. Bueno, Pepe... todo pode sumar. Pepe non me refiero, non estou falando por Pepe. Dicíame en xeral. No, pero, perdona, Víctor, foi unha cousa que el quiso aclarar aquí tamén ese día, que dixo que a xente di, claro, que está de alcalde en funcións. El, ahora mesmo, de alcalde en funcións, está cobrando, bueno, a dieta. Sí, a dieta, que corresponda. Pero hai concelleiros do PP que están cobrando. A ver, este amigo meu veme dicir como dicindo, bueno... Ou non están cobrando. Efectivamente, dicir que todo suma, non cabe duda que todo suma, pero non creo que sea esa razón crematística ni económica. Bueno. En definitiva, despois, por último, como suelo dicir eso, que é fácil a mellor da nosa postura, pero tomar unha decisión é complicado. Por que? Cando pisas a alfombra vermella costa deixala. Mayoritariamente a todos os políticos. Coñezo moi poucos que o deixaron, voluntariamente, ou dimitiron. Porque gusta, por sinteste, é o poder. E tomar decisións, e sinteste igual importante,
E tamén tes a mellor vocación de servizo público para o teu povo. E mira, e despois hai proxectos que están en marcha que lle apetecerá, como dixen outra vez, que non me gusta esa palabra, pero hai que dicila, vender o teu produto. Eso tamén gusta. Están aí. Outra cousa, que sería máis importante tomar a decisión de irte para a oposición? E dices, ti que farías ti? Claro, eu, desde o meu punto de vista, ahora aquí non estou ali, diría sí, por suposto, eu por dignidade iríamos a oposición. Pero me dá a sensación, non sei se xa dá a ti ou la dá a vos, de que Pepe Castro era un pouco o que quería facer, a lo menos era o que se desprendía das súas palabras, que si fora unha decisión súa, el deixou non caer así, que el quería que o pacto se cumplise en base ao acordado. O outro día tivo que poñerse diante dos medios de comunicación e a carón de Fumega para decir que o equipo, pois ao parecer non pensaba o mismo. Sabemos todos que non está descohesionado o grupo de goberno, está descohesionado. Cada un vai por... Non está unido, eso sabémoslo todos, saben, eles son conscientes. Queda un ano para seleccións. Pero para que dice logo Paco que Paco dixo que Paco está exactamente que queres que dixera Paco? Está mentindo. Antes de que empecedes a debatir entre vos los dous, vamos a deixar tamén falar a Chema. Remata, Víctor. No, está dando un Peña. No, bueno, se rematei. É que está dando un meeting. Peña. Que lle toca a Chema. Bueno, vamos a ver. Que sabes, perdona un segundiño, o de interrumpir queda fatal. Ti espera o teu turno ou levanta a mau como no cole. O tanto teño que interrumpilo. Veña, Chema. Eu seguín con atención isto. Sabedes que eu plantexei na anterior tertulia que o máis razonable era que o Partido Popular se fose do grupo de goberno e tamén é verdade que se consolida a miña teoría inicial que dicen que non iba a haber esta cousa, senón que iba a estar Paco Fumega se iba a ir de baixa e automáticamente estaba en funcións. Desafortunadamente, por cumpliuse a parte que dicen, pero desafortunadamente digo... bueno, disculpa, solo disculpe, ahora sí que remato, que acordouseme ahora. Esto de que cando Paco de Andalta, que vai a ser o traspaso, decir, sabemos todos que eso tampouco vai a acontecer, non ten sentido, non vai ser 3, 4, 6 meses. Sabes que pasa? Gustaríame que esa fora a razón. Por qué? Porque eso é que Paco estaría da súa doenza curado ou lloraría. Alegraríame por esa razón, pero sabe perfectamente que eso non vai acontecer. Bueno, disculpa, non pasa nada. É dicir, estamos na mesma línea e calquer cidadán de ben ten que darse conta que isto é un fraude. Isto é un fraude e é unha contradición enorme. A existencia de discrepancias estaba nos bares e eu creo que en este momento o que acaban de facer é un fraude democrático en toda a línea, non hai ninguna xustificación para este tipo de cosas por un lado nin por outro, pero se queres desde o punto de vista de a visión dun demócrata ten máis delito o Partido Socialista, comprendes o que decir? Partido Popular xa se sabe, hoxe están con eles, mañan están con vos e depois hacen un puestito tamén, e depois hai outra cuestión que eu coincido con Tato, non? Hai moitísima xente que xa lle gustou la ruta del canapé e a ruta del rebujito en la feria de abril. La manzanilla. E entonces dejémonos de tonterías. Bueno, gustaríanos a todos, ou non, Chema? Bueno, a uns máis que outros. Máis que outros, pero a ver. En línea xeral, si ou non? Non necesariamente. No, porque aquí volvemos a decisión de dignidade ou poltrona, eso é moi personal. Eu digo unha cousa, tú que non podes estar nos bares e dicir, non nos levamos ben, e depois tragar. Aquí había unha situación. Pero foi o que se fixo un pouco, tragar todos, é así. Pero tragar. Sí, porque, a ver... Bueno, taparon o nariz, tragaron. Pero vamos a ver, o Partido Socialista, se mañán se dá esta situación polo ben do Carballiño e está vos e tamén polo ben do Carballiño, porque supoño que un que se presente ou unha que se presente por vos, pois será unha cidadana tamén. No, e aparte que aquí eu vou introducir outro matiz, Chema, para avanzar e xa sigues ti, non? Pero outro matiz tamén é que aquí digo de tragar porque Pepe Castro dixo que el quería unha cousa que ao final, bueno, pois porque o equipo non o ve así, pois ten que tragar ou ten que aceptalo. E os concelleiros do Partido Socialista que estaban dicindo que non votarían a un alcalde do PP, pero siguen con un alcalde do PP, ainda que sea en función. Claro, que é un fraude o que está pasando neste concello. Remata, Chema, por favor, que foi o que menos falou. E despois eu estuve un tempo escoitando a comparecencia, depois pasei a dibuxos animados porque me apetecía máis, non? Estaba máis bonito, non? Era unha titirita. Tú que non podes decir para justificar, eu non cobro
E mira que fortuna temos que Paco está de baixa e tampouco paga o Concello, que non é así exactamente. Pero, bueno, eu dixo así. Sí que ten un coste para o Concello. Así que dixo que era unha cousa boa que estuvera Paco de baixa, porque así non lle pagaban a nómina a él. Bueno, en fin, a Paco é o pegamento, quizáis, a comparecencia foi un disparate. Depois as cousas que se dixeron ali, de esas inversións que están aí, non sei onde van a facelas. Falaban de millóns como se fará. Non, puderon falar 30, pero puderon dicir 100. Igual, Bueno, o problema, o análisis e o remate é o seguinte: están a alturas das circunstancias democráticas para presentarse en un proceso electoral esta xente que dixo A, B, C, CHD e ao final o que están é atrapados polo chollito que hai aí, uns por unhas características, outros por outras, pero bueno, o que lle gusta a ruta do canapé e a ruta do rebujito é unha realidade. A manzanilla tamén, a manzanilla. A manzanilla vai no rebujito. Tócalle a Ana, que parece que non, pero que a temos un poquinho máis apartada e tamén quere decir algo. Veña, Ana. No me hacéis caso. Nada, yo solamente quería comentar que acerca de esta puesta de escena que hicieron el otro día para decir que seguían con el pacto, que ya era muy cantado, que se iban a quedar tal cual estaban, justificaban este pacto, esta continuidad del pacto, diciendo Fumega algo que a mí me llamó mucho la atención: no me puedo ir porque se paralizaría mucho del dinero que iba a entrar en el Concello y había que empezar de cero. Yo creo que no. Si tú estás pidiendo ese dinero no por Fumega, estás pidiendo el dinero a base de un Concello. No todas las ayudas que pueden entrar o todas las ayudas que podían llegar van a llegar por el Concello, no van a llegar porque Paco continúe o deje de continuar. Sí, pero, entonces, la justificación que estaban dando, bueno, primero por su enfermedad tal, que no debería de influir para continuar o dejar el pacto, pero sí ese dinero que podían ingresar, que en el momento que él se fuera había que empezar de cero. Claro, eso pero ven moi a conto que Diana, que é o seguinte: deu a interpretarse por parte da xente que se realmente non estás en esta coalición non ven diñeiro, é dicir, que mañan hai unha candidatura. É unha perversión da política. Pois é o que pensou Paco. Bien, pois eso inda que podemos sospeitar que pode ser así, a min pareceríame... Pero traicionan as súas verbas, justifica eso porque senón non ven caso. Que parecerían certos proxectos, a min eso sí que me parecería moi grave. Pois foi o que dixo. Que pode ser unha das razóns, bien, que poden facer, por suposto, eles teñen a chave da vía, e poden facer se quixeran, pero eso xa me parece pervertir. Pero vamos a ver, eu creo que non se paralizaría nada, porque se presenta a dimisión ao cabo de 2 días, 3 días, hai novo alcalde, que eso non é un proceso tan longo. Non é un proceso largo de 5 anos. Non, eso nada. Novo alcalde non, pero non sería. Ves a decir que se o PP non está no grupo do goberno, non van vir inversións para o Carballiño. Pois eso xa me están dicindo, claro, eso que é que me están dicindo a clase política que ten este concello. Xa che digo, sería pervertir a política, sería moi grave. Eso xa vamos a ver, claro, pero o matiz que introduce Ana sí que é certo que se dixo, que Fumega dixo que si que é moi grave que se dixo outro día. Non sei se se refería a que habería que empezar de cero. Pero foi disparate tras disparate o que se dixo outro día. O que acabo de decir non é un tema baladí. Disparate non, de alguma maneira teste que justificar. Dixo, que suerte tenemos que Paco está de baixa, que así non pagamos. A ver, pregúntovos unha cousa. Exactamente que queríades que dixeran ambos os dous? Eu esperaba que a verdade, a realidade. Bueno, pois a mellor era máis honesto, por a súa parte dicir a verdade. Mira, os meus concelleiros, bueno, por ahora, único que se realmente Silvia e Alberto, os dous dixeron abertamente, sobre todo, bueno, a Silvia non sobre todo Alberto. Alberto, por lo tanto, sabíamos que non daban os números. Bueno, pois Paco, igual era máis honesto e dicir, mira, efectivamente, os meus concelleiros por non llevan dar a alcaldía a Pepe. Pero mira, Víctor, cal era a alternativa? Pero escoita, introduzco aí outro matiz, porque quizáis era o máis honesto e tamén entendemos que cando falas ante os medios intentas, suavizar, palabras, pero ollo que Fumega dixo en resposta a unha pregunta que non tiña constancia de que houvese discrepancias, e eso, perdona, eso ou non escoitou ningunha emisora de radio ou non escoitou os seus concelleiros nas reunións ou aquí alguén minte, porque eles dixeron que o dixeran nas reunións. Porque Paco, estou dicindo que Paco fixo moitas presións e houve palabras grosas, moi grosas, con algún concelleiro do seu partido. Eso estar dando unha roda de aos medios e intentar suavizar a situación, entendo. Evidentemente Paco é coñecedor. Non é suavizar a situación, é mentir directamente. Porque tú podes é non decir a verdade, non? É un eufemismo que acabo de
dicir. É que digoche máis, Pepe, por exemplo, deu outra resposta, dixo, esa situación non se diu porque non vamos a facer o relevo, Claro. entón non sabemos o que iban a votar. Claro. Bueno, porque non se diu. eu que estou... Bueno, el sabe Pero perfectamente o que iban a Paco votar. dixo que non tiña constancia, Eu- textualmente. Eu estou esperando que algunha O sea, das persoas que están tan molestas en ese pacto contra a natura que collan e teñan a decencia De dar un política paso adiante. de dar un paso atrás. No, adiante, que se marchen. No, pero eso non vai a acontecer. eso non vai a Ou pa pasar. casa ou pa non escrito. Eso non vai a acontecer. Pois entonces é un fraude. Bueno, a ver, eso É non un vai a fraude, acontecer. que non me veñan con titiritadas que nos bares dicen, es que es insoportable. Bueno, no, eso- no, hai que explicar por qué esto no se consolida. Había un pacto firmado y ten razón o Partido Popular de executarlo, Sí. pero ¿qué ocurre? Que para que oye, mira, que resulta que me votan a mí Claro. y que yo dejo de ganar 48.000 euros en la Diputación y que el otro, y no sé qué vaya a pasar, Bueno, a ver, y que no voy a ir al rebujito. En fin, una A serie de... condición humana. Pero a condición Chema, humana... a condición humana, Chema, No. que pasa? A credibilidade política, xa temos dito Pero vamos outras a veces, queda en entredito, estamos de acordo. Pero ahora, mira, queda un ano, Pero quizá o menos o mal menor o que van facer. O Partido Popular, como ben dixeches ti, ca crónica que relataches na anterior tertulia, a postura que iban a tomar, se iban a oposición, quedarían cojonudos, se pode decir Claro, cojonudos. claro. A mí parecíame, quedaron... Dignidade. Sí. Dentro da tua planteamento, esa era Pero a eso- opción. Dignidade, eu creo que... sabes quen sale beneficiado en todo isto? Nas próximas eleccións. O algunha organización política que está por aí. Efectivamente. E quero dicir outra cousa. O A raíz algunhas desto, organizacións políticas. outro día estábamos nun corrillo, 3-4 personas. Digo 3-4 porque a cuarta non decía absolutamente nada. Estábamos 3. A cuarta escoitaba. Sí, os outros 3 falábamos. E dicíame unha, mira, este foi o pacto que cando se pudo o pacto era pacto ou pacha alcalde. Ollo, que espazo común creo que lle ofreceu a alcaldía ao PP, me parece. Sí, eso bueno, foi bueno, xa non imos relatar todo o acontecido. Dicíame unha persona por un parte, é que mira, tato, unhos é que tomaron esa decisión, e non foi solo Paco, ojo, non solo foi Paco. Ah, no. O sea, Eso é Eso hai certo. que deixalo moi claro, Sí. porque me parece que estamos poñendo a Paco igual como culpable desta toda a situación, que terá a súa parte alícuota de culpabilidade, ou non, Lo teñen todos, pero hai outra, todos, efectivamente, bueno, todos. hai que, e despois dicíame, facía outra reflexión moi interesante, eu tamén estaba quizá de acordo, fai 31 anos que Pache foi alcalde. No, 31, no. Sí, fai no 95, que me casei eu, sí, que me casei no 95, sei no perfectamente. Sí, que marchou, no, sí. Foi no 95, foi a primeira vez que foi alcalde. Dicir, ainda estamos, despois de 31 anos, ca súa figura aí en mente. Dicir, queréndome dicir, distes 31 anos, quizá Paco, pero é outra figura, é outro status, igual outra forma de entender a política. Dicir, nestes 31 anos, se vos fixastes, verdad? Parece que todo volve pilotar. No, pero que, a ver, queríame decir como despois de 31 anos volvemos Que as a estar... decisións ainda se siguen volvemos a tomando estar, que en parece o día da marmota. Entonces, que Non vou estar de acordo. quer decir que eu podo ser tamén un bo candidato, Dentro do non? mal... Eu podo ser tamén un bo É que tú candidato. serías... Tato, tú podes quedar. mirar os últimos 30... Chema tamén podería formar unha... Exactamente. Pero é curioso, como querendo dicir que non houve políticos aquí de calibre suficiente para que esquecemos o que foi, porque sin duda alguna, o mellor alcalde que tuvo da historia o do Carballiño. Carballiño. Con diferencia, Tato, con diferencia. É dicir, que esa... Bueno, Con diferencia. a ver, é unha visión que te dixo unha persona, pero eu vou máis alá. As decisións que se están tomando, moitas delas teñen que ver co que decías tú ao principio. Se non hai pacto Pachi Claro, alcalde, verdad. non, isto de polo ben do Carballiño, onde queda? Se tomas unha decisión visceral Claro, en vez de... pero eu creo que, mira, incluso había que, por certo, unha militante do PSOE local que me dixo que estaba moi molesta, que incluso estaba barallando a posibilidade de non votar nas próximas eleccións por Partido Socialista. Dixen, hombre, non creo que tomes esa decisión tan radical. Dixo, estou no barallando, estou no meditando, porque está moi molesta. Porque o gallo que estaba dicindo ti, porque incluso houve xente do Partido Socialista que dixo preferimos votar ou reeditar, que non se vai producir reeditar, con estes actores non se vai producir, volver a reeditar o pacto antes de que Pachi volva a coller a alcaldía. É curioso esta visceralidade
que cheguemos a ese extremo, é o que dis ti, verdad? Bueno, o calificativo non sería para mí curioso, ten outro, pero bueno, a ver, Peña ou Chema, que Víctor, que hai que deixar... Tú podes te poñer tato desde... O miño alcalde que tuvo hoxe o Carballiño desde Fai e de Chema podido corroborar. Bueno, pero eso... Eu era teniente alcalde. Non hai outra, non hai que darlle máis voltas. E despois xa... Yo mellor teniente alcalde, Hai outro tema do PSOE que se rasgan as vestiduras e todos enfadados pola moción que vai haber en Lugo, non sei se houve, se non. Sí. Que tú, e aquí no Carballiño poste sentas ao lado diles. Eso é totalmente... A ver, eu onde quero ir eu, mira, eu explica, que non hai maneira. Estou unha tertulia na televisión galega. Algunas moi televisivo. Sí, e falábase de Lugo. Aí é onde quero ir eu. É dicir, calquera persoa demócrata, é dicir, é o Partido Popular, xa sei como son. Pepe xa dixo outro día que a mí pero é certo que lle preparaban ese puesto para concellera esa non o sei. Bueno, que non nos vayamos a Lugo, por favor, que hai moito material aquí no Carballiño. Pero vos dicir, e quere Ana falar tamén. Pero hai unha cousa que é a seguinte, para min, la gran decepción política non a radico exclusivamente no PP. O Partido Popular, presente a quen presente, Cristos que haxa, vai ter un resultado aceptable. O Partido Socialista bebe de outras fontes, que a ética está por enriba de moitísimas cosas. Por lo tanto, calquera dos que están neste grupo, para min están absolutamente desautorizados. E crees que lle vai a pasar factura? Eu penso que sí. Eu tamén. Eu creo que tamén vai pasar moita factura. Tamén haberá que ver porque aquí tamén se vai a producir un relevo de candidatura, entendemos? Aí onde quero ir eu tamén. É dicir, Paco, para ben ou para mal, é amigo meu, pero é un tío que foi un alcalde que sabe maniobrar ben. Hai que reconocerlo. O resto non valen para nada. Bueno, a ver, aí non estou de acordo. No, pero explica, déxame que ainda non rematei. Vale. Hai unha cuestión que é a ética. Si tú en un principio te remontas a cando é a candidatura e vamos, as eleccións, e dices o que dis do teu, digo, non enemigo, contrincante político, unha serie de cosas que algún día temos outra vez que sacalas aquí en boca deles, dices, bueno, pois isto é unha persona coherente, é dicir, eu defendo este tema. Aquí se dicía, Fumega é o pasado, decían os do PP. Os do PSOE decían, pero como van a abrir los fachas del PP? Bueno, son hipérboles que se din, sobre todo son hipérboles, pero que pero hai unha cuestión que para min é moi importante, que hai que ser coherente. Bueno, tú non te podes presentar mañán á sociedade despois de facer o ridículo que fixeron outro día nesta comparecencia pública. Sabes o que pasa? No, pero sabes o que pasa, Chema, que aí volvendo, bueno, salvando, por suposto, que quede claro que a ver, Fumega está de baixa e é unha situación complicada, pero Fumega é o que sabe mellor parado porque se el non se presenta, isto todo a él non lle vai a afectar, o seguinte candidato ou candidata do PSOE. Bueno, é a quen vai a ter as consecuencias. Sí, pero a ver como venden despois xa. Por eso igual... Por eso lle vai a afectar a quen veña despois. A ver como venden, do PP como venden que Paco era moi malo, sempre Paco era moi malo, cando se hai que botarlo de aquí, e aí eu confío... Por eso igual é unha... Confío en que haxa baixas dentro do Partido Socialista. Bueno, baixas non. Dentro dos que hai agora mismo. Igual teñen que reflexionar... Bueno, eso será... Si digamos, a ética política e a moralidade que tes que aplicar ao teu comportamento político todos os días non lles dice a facer no seu entorno familiar, ois, eu non podo soportar isto, vaite pa non escrito. Mira, esperando se non o fan así é porque hai encanto de estar co-gobernando, sea con estos, con vos ou con vos ou con Titi. Hai que ir a publicidade. Ana, tú querías decir algo antes? Sí, pero algo rapidísimo, acerca de algo que... Sí, Ana é breve, toma de nota. Algo que mencionó Tato, ¿no? Aquí faltan políticos de verdad, políticos con ética, políticos que estén metidos en política porque les gusta luchar y pelear por la gente del pueblo. Aquí hace muchísimos años se perdió ese tipo de política. El político que está ahorita sentado en la mesa no es capaz muchas veces ni sentarse a hablar con los propios ciudadanos y conocer lo que está pasando realmente en su pueblo. O sea, pretenden llevar un pueblo como si fueran ellos los reyes del mambo, por decirlo de alguna forma, sin escuchar a la ciudadanía. Falta la política de verdad. Bueno, pois imos con ese argumento a publicidade e enseguida seguimos.